Son Miguel Brañas, son o coordinador do supermercado cooperativo Consumo Consciente Árbore. Temos a nosa sede en Vigo, onde levamos a 22 anos traballando. Ola, eu son Natalia, son socia traballadora de Árbore dende hai case, 5 anos. Marcaría varios fitos ao longo de todo este tempo. Os comezos como un grupo de consumo formado por consumidoras que non tiñan onde mercar o tipo de produtos que nos ofrecemos. Despois o momento no que xa pasamos a ter unha tenda física. Por último, falaría do ano 2015 no que cambiamos de sede, viñemos a este local no que estamos agora. Como valores de Árbore, destacaría os mesmos que en Seral compartimos co cooperativismo e coa economía social e solidaria. Estamos a falar de unha preocupación polas persoas e polo medio ambiente, é dicir, poñer a vida no centro. Árbore é unha cooperativa, un proxecto senlleiro. De feito, acabamos de recibir o premio aos valores cooperativos. É un espazo de encontro, non só entre produtores e consumidores ou clientes, senón que tamén sirve como canle de información para tecer redes, porque senón ailladamente non se consigue o cambio. Na actualidade son socias de Árbore algo máis de 300 persoas. Algo máis da metade son socias activas. Unha das redes nas que participamos, por exemplo, é a de Espazo Coop, supuxo sempre unha axuda moi importante. De feito, eu cando comecei a traballar aquí como socia traballadora, dende Espazo Coop nos fixeron super doados os trámites e foi todo moi áxil, sinxelo e grazas a iso eu estou mantendo o meu posto de traballo. Somos socias de Espazo Coop e nos parece moi interesante buscar espazos de intercooperación coa rede e con outras cooperativas. Foron nos acompañando prácticamente ao longo de todo o camiño, aínda que antes igual non se chamaba Espazo Coop, porque Espazo Coop ten menos anos que Árbore. Nos asesoraron na posta en marcha de proxectos concretos e tamén é moi importante o asesoramento que nos ofrecen á hora de xestionar subvencións, non únicamente no sentido de que nos poden avisar de cando aparece unha subvención que pode ser interesante, senón tamén nese acompañamento de explicarnos como podemos facer para sacar mellor proveito das oportunidades que aparecen nese sentido. E ademais está a relación moi directa con persoas como Teresa, Rosa, Mar, Ramón, que están aí sempre que precisamos algunha consulta concreta. O noso proxecto axuda a un modo de consumo máis sostible. No relativo ao tipo de produtos que ofrecemos, basicamente nos especializamos, diría, en 4 ou 5 grandes categorías. A primeira, e quizáis das máis importantes, é o produto fresco, no que procuramos sempre na medida posible botar man de produtoras locais. Temos a sorte de poder contar con verduras que da leira á tenda transcurren apenas 20-30 minutos. Temos tamén toda unha serie de produtos a granel. Podes asustar como consumidora as cantidades que mercas as túas necesidades reais e, polo tanto, hai moito menos desbalde de mercadorías. Mercar a granel é de moita utilidade porque mercas o que precisas, reduces envases, pero nós tamén recollemos todos os excedentes orgánicos e os nosos compañeiros de Agabela os compostan e van de volta para a terra, así pechamos o círculo. Por outra banda, temos moito produto de comercio xusto, precisamente para aquelas mercadorías que veñen normalmente de moi lonxe e onde é complicado ter ese contacto directo con produtoras. Os exemplos típicos son o café, o cacao, o azucre, que teñen que vir de moi lonxe, o que permiten os selos de comercio xusto e ter a certeza de que se producen nunhas condicións dignas para as persoas e respetando o medio ambiente do lugar de orixe. Os criterios de Agabela son moi estrictos, a miúdo moito máis que moitos selos, entre comillas, oficiais. Non é só producir en ecolóxico, é tamén respetar e mellorar a fertilidade do solo, coidar as persoas, garantir que as redes de comercialización son canles curtas. Entonces, todo isto son valores engadidos moi importantes que a miúdo non atopas noutros abais. Habería unha categoría un pouco transversal a todas estas, que sería que ofrecemos moito produto vegetariano e vegano. Son, basicamente, aqueles nos que non se sacrifica o animal. Renovamos hai uns meses a web, arbore.gal, pero queremos ir un pasiño máis alá e que se poida mercar a través da nosa web. A nosa intención non é tanto empezar a facer envíos
e, por decirlo así, indiscriminados, porque creemos que precisamente o consumo ten que ser consciente, ten que ser de proximidade, pero sí que nos gustaría incorporar un reparto por zonas de Vigo, por barrios de Vigo, usando unha bicicleta cun remolque con asistencia eléctrica, para chegar a barrios e a persoas as que non lle queda a tenda moi de man, non? Ter puntos en distintos barrios nos que poder facer entregas. Estas cousas nas que estamos a traballar van da man da nosa pertenza a varias redes. Unha delas é a rede de supermercados cooperativos, da que formamos parte desde hai un par de anos. Básicamente unha rede que agrupa a día de hoxe 8 supermercados a nivel estatal. Son aspectos nas que resulta importante toda esta intercooperación e este cooperativismo do que falábamos. Proxectos como a Árbore teñen un impacto social que non se limita só ao intercambio económico, senón que hai unha actividade tamén de concienciación e educación da sociedade. Árbore non é únicamente unha tenda. Na propia tenda temos un espazo que chamamos o local social, onde facemos distintos tipos de actividades. Por iso, para nós son moi importantes os obradoiros, onde tentamos que a xente aprenda a cociñar e a nutrirse, que non é só comer, en base a produtos de tempada, coa menor pegada de carbono posible. Entón, penso que a parte social queda moi recollida e é moi intrínseca ao que o propio funcionamento de Árbore. No momento de darlle forma a un proxecto que xa tiña actividade económica, a única fórmula que cumplía os nosos principios, ecofeminismo, democracia, participación, solidaridade, pois foi a fórmula cooperativa. No caso de que esteas a pensar en montar unha cooperativa, quizáis recomendaría o primeiro traballar precisamente o colectivo, ter ese grupo promotor que faga que o proxecto poida sair adiante. Como a moitos outros proxectos da economía social, pois nos tentamos poñer sempre a persoa e o medio ambiente no centro. Así que a nosa idea é seguir apostando polo modelo cooperativo e pola economía social e solidaria.